Volve Land Rover casi 6 anos despois de que empezáramos, 3 anos e pico desde que marchamos. Volve Land Rover, volvo Roberto Vilar, volvo eu con, xoven, 18 kilos máis. Explico que isto ten unha explicación. Teño 18 kilos máis, 20, realmente teño 20, vamos dicir a verdad. Volvo con 20 kilos máis, 18 que leva aquí na barriga e 2 que me deu Paolo Basile en Telecinco. Foi un... A ver. Se o pensades ben, tanto os 18 kilos que collín eu como os 2 que me deu Basile foron todos por non facer nada. Por falta de actividade foron os kilos. No, é broma, se me están escuitando da Hacienda e non lle salen as cuentas, son bromas que facemos aquí. Gracias de corazón a todos que estades na vosa casa e diante da pantalla esperando a volta de Land Rover. Gracias por facernos chegar que tiñamos que volver. Nós vamos a intentar facelo igual de ben e igual de mal que o facíamos. Que pasa con isto? Con isto pasa o seguinte. Vou vos explicar como vos explican na sexta, cunha pizarra de cristal. Vamos a ver, nós fixemos de Land Rover exactamente 71 programas. Que pasa? Que dos 71 programas que fixemos, 50 quedaron mal e 21 quedaron ben. E dos 21 que quedaron ben, 11, máis ou menos, e 10 quedaron cojonudos. Bien, destes 10 que quedaron moi ben, dentro destes 10 programas, había cousas que estaban mal, cousas que estaban ben e cousas que estaban regular. Que pasa agora? Que vos só vos acordades do que estaba ben. Encima, idealizástelo co paso dos anos, multiplicouse isto por 5, entonces, como a prima de riesgo se poña en 180, vamos ao carallo. Entón, que decidimos nas nosas mentes privilexiadas? Como tedes tanto idealizado o Land Rover, nós, no primeiro programa, vámoslo facer mal, regular, para quitarvos as ganas, e xa a semana que ven, cojonudo, sabes? Xa a semana que ven, ben.